Sinunjob busca identificar e implementar un modelo de aplicación universal para a transición ao emprego de persoas con discapacidades ou en risco de exclusión, enfrontando un dos maiores desafíos das cidades contemporáneas, o desemprego. O carácter innovador do proxecto se fundamenta en 3 piares. A creación dunha área empresarial para o emprego protexido que permita ás empresas sociais ter instaladas as súas sedes no corazón da zona industrial da cidade, como o impulso necesario para a articulación dun sistema integral de apoio ao lanzamento e creación de empresas sociais. Unha xestión completamente innovadora dos programas e medidas de transición ao emprego ordinario das persoas con discapacidade e dos colectivos en risco de exclusión. E a introdución de metodoloxías de innovación social para a aplicación de modelos revolucionarios de incorporación de persoas discapacitadas na empresa ordinaria. Sinunjob propón ceder solo industrial para que as empresas sociais da cidade localicen os seus proxectos e establezan procesos de simbiose para a sustentabilidade. A área empresarial será un referente para a transición á mobilidade eléctrica, cunha instalación fotovoltaica para cubrir consumos propios e abastecer unha electrolinera, que ademais constituirá unha fonte de recursos para novos proxectos e startups. Para conseguir a transición ás empresas ordinarias, a área empresarial Sinunjob contará cun laboratorio de innovación para a integración e a innovación colaborativa que facilite a participación cidadá na busca de solucións creativas aos retos de integración, cunha aceleradora laboral, como espazo para desenvolver de forma colaborativa ideas e proxectos que faciliten a transición ao emprego ordinario de persoas con diversidade funcional ou en risco de exclusión social. En resumo, as investigacións do proxecto Sinunjob buscan proporcionar os coñecementos e experiencias que permitan minimizar os obstáculos á transición laboral e o pleno emprego das persoas con discapacidade, incentivando dende a contratación pública as prácticas inclusivas e de responsabilidade social empresarial. Empregar a gobernanza para promover as condicións idóneas que axuden a integrar os proxectos de emprego baixo unha estrategia común en termos sociais, económicos e ambientais. Agárdase deste xeito articular unha verdadeira alianza de cooperación estratéxica entre o Concello, o cuarto sector, os empresarios, outras administracións e, sobre todo, coa cidadanía, para camiñar xuntos cara a unha cidade referente en calidade de vida dos seus cidadáns a través da procura de pleno emprego das persoas con discapacidade ou en risco de exclusión.